Botánico do Lago Castiñeiras é o ambicioso proxecto que está a poñer en marcha a Fundación Xoán 23, unha iniciativa coa que busca xerar emprego inclusivo e normalizar o traballo das persoas con discapacidade intelectual. Montamos este proxecto aquí porque é un sitio que xa de seu ten moita afluencia de público e nós o que queremos sempre foi a nosa premisa que o emprego que xeneremos sea de cara á comunidade. Na medida en que a xente vesa que como traballan as persoas con discapacidade, esa experiencia vai a ser significativa e se vai a poder replicar a outros contextos. Para isto están a transformar as instalacións do antigo Centro de Recuperación da Fauna Silvestre. Acollerán novos servizos pro público, como unha cafetería, un viveiro ou unha parte reservada para a produción de planta forestal. Todo atendido por usuarios da Fundación. Personas con un contrato de traballo no Centro Especial de Emprego e van a ser persoas que para manter o emprego necesitan apoios continuados. Por eso traballan nun Centro Especial de Emprego e non nunha empresa ordinaria. Por suposto, na medida en que vayan desenvolvendo capacidades, si se ve a posibilidade de que emprendan por sí mismos un proxecto, imos a axudar ou que os contrate outra empresa. Está previsto que en tempada alta traballen ao redor dunha dúcia de persoas con discapacidade intelectual neste Botánico do Lago Castiñeiras. Un paso máis no seu crecemento individual. Isto vai dar independencia económica, vai dar capacidade para desenvolver proxectos de vida libremente desesados. Estas persoas que naceron no seu día, pois sendo percibidos como un problema, hoxe en día son persoas totalmente productivas laboral e socialmente, non? Un proxecto ambicioso que a súa vertente social suma ambiental. Botánico do Lago Castiñeiras contribuirá á revalorización deste espazo natural. Cada vez que vimos aquí veamos esa evolución e sobre todo esa perspectiva de futuro, non só por a revitalización desde o punto de vista medioambiental do entorno, senón tamén da xente dos seus usuarios deles que van a tratar de ter actividades formativas, pero non só formativas, sino actividades productivas. A intención é que os servizos de cafetería e viveiro poidan entrar en funcionamento na primavera do 2026. Así as cousas, dende a Fundación Xoán 23 explican que se trata tan só dunha fase nunha intervención máis ampla. E máis adiante, en outras fases posteriores, pois teremos un albergue, teremos duchas e organizaremos eventos deportivos, melloraremos as instalacións do que foi a aula de natureza. Bueno, o proxecto se vai desenvolvendo por fases, porque, ten un modelo de financiación mixto e o que buscamos é que se vaya autofinanciando, non? Botánico do Lago Castiñeiras converterase nunha pata máis dentro da aposta pola formación e o emprego da Fundación. Actualmente teñen en marcha un proxecto de formación dual de xardinería e viveirismo, iniciativa que lles gustaría estender a outros labores, como guías ambientais ou servizos de restauración.